Temos dúas zonas importantes de turismo. Unha é a parte de arriba, que é a parte do camiño de Santiago, con Econo como é Olveiroa. Olveiroa era unha aldea de menos de 100 habitantes que se rehabilitou e ahora mismo pois está en boca de todos a rehabilitación que se fixo ali. E o Concello nos anos 2000, o anterior alcalde, pois comprou 4 inmuebles, é dicir, 4 casas, de toda a vida da lide, e fixo o primeiro albergue que houve nesta zona, o albergue municipal de Olveiroa. Entonces, eso deu pé a que iniciativa privada pois vira aí negocio. Entonces, ahora mesmo en Olveiroa hai máis de 200 plazas en albergues particulares, e máis, o noso ten 34, perdón. Pero despois hai algún albergue que ten 100 plazas, é dicir, é unha barbaridade. E hai, a parte de hostelería, hai restauración, é un Econo. Pois esa é a parte de arriba. Nós despois temos porque nós temos 35 kilómetros de camiño. Temos Olveiroa e despois temos unha bifurcación, un lugar de hospital. A esquerda vai o camiño a acabar a Fisterra e a dereita vai a Musía.